a primeira vez que no meu club recomendo un destes libros que son discos. E viceversa, é todo o contrario. Ou sexa, discos que tamén son libros abertos ás vosas orellas. E ben sonoros, por certo. Lembraredes máis dun caso recente. Pois agora, despois daquel rock and roll dragón de Martín Blanco que xa é case da casa, resulta que deu chegado o mellor xaba verán do ano, socios. E porque non hai outro igual, quixen celebralo con vosco. Para iso, trouxen vos outra canción nova ao meu karaoke. Sí, foi o artista Xoán Curiel que me prestou un clip do Trinque para que na casa sigades a cantar con Xabarín. O conto veu a proposta de Francisco Castro, noutra das iniciativas audiovisuais da Editorial Galaxia. E así foi que un dos estupendos vídeos pertencentes á novela disco que asinaron Charo Pita e Xoán Curiel acabou na xaba pantalla. Home, non! Ah, e por riba da estrea musical coincidindo coa chegada do xaba verán, este libriño tan feitiño e melómano deu tamén un agasallo para os socios do club. Sempre que participedes no meu sorteo quincenal, afíliate, claro. Máis cousas, da grabación do videoclip de Curiel ocupouse Carme Rey. En el participaron a máis do propio Xoán e mailo grupo Troulados, na súa chulísima furgo, moitos outros convidados estelares. Falo de Marta Alonso, Inés Bouzón e Uxía Baello. Pero sobre todo, dos nenos e nenas que saen nas imaxes. Eles son dos colexios Pío XII en Santiago, da Ramallosa en Teo e da Escola de Danza Alfaia, case nada. Veña, benvidas esa Jukebox de Xabarín, esta canción de verán. Velaí outro éxito para gozar das vacacións como foi aquel Xabaguai. Sí, colegas, por fin teño outra canción de verán e non afixo Jorgidán. Gozade no Xabaverán das mellores vacacións e que vaian polo libro. Que pra iso tamén estamos no verán de Xoán Curiel na pantalla do Xabarín Club. Porque estamos no verán, estamos no verán.